O Concello de Portodosón avanza na mellora de diversas rúas do municipio, no centro urbán e nas parroquias. Melloras que se estenden ás parroquias e tamén ao centro urbán coa finalidade de ir mellorando o entorno e os servizos que se ofrecen aos veciños e veciñas do municipio. Así en previsión están agora o arranxo das pistas de Tarela a Tarrío, a pista de Dique a Goltar, ou a obra de Entre Murallas que xa se está a realizar, tras ser executada xa a obra de Avellaneda. A pista de Tarela a Tarrío, por valor de 92.782 euros, a pista de Dique a Goltar, por valor de 38.381 euros. Estamos agora que xa están ejecutando estas obras de Avellaneda, que tamén a ver se rematamos antes de que cheguen o Nadal, por valor de 66.500 euros. Estamos tamén con Entre Murallas, unha obra tamén que aparte de ser demandada por parte dos veciños, é unha obra que a min me gustaba moito facela, porque esta é unha rúa que enlaza moitísimo, especialmente xente que ven das parroquias, porque mesmo a que está detrás da Marquesina, onde para o autobús, e toda a xente que quere entrar por o casco urbano, entra por aí. Ali é unha rúa con bastante pendiente, e tamén con as escaleiras, xo di o nome, Entre Murallas. É unha zona moi bonita, que está entre murallas, e queremos darlle unha rehabilitación e transformala, pero de forma moi cuidadosa, non? Entón, agora, para que salvar ese cambio de nivel, pois vamos a ir por rampas para que un acceso de minusválidos, un minusválido, unha persona maior, que poda circular por esta rúa, que antes non podía, antes tiña que evitar toda a volta aquí e baixar por o Camiño Novo. A intención do Executivo sonense é comezar co arranxo da rúa Atalaya e continuar co resto do entorno. Vamos a empezar ca Atalaya, esta que sube entre a Roda e a Capilla de Atalaya. Vamos a empezar a arreglar toda esta que sube. Bueno, a continuación queremos máis adiante, tamén polo outro lateral, tamén arreglala, pero bueno, vamos a empezar con estas. Coa axuda de unha subvención de Agader vanse realizar melloras en varias pistas do rural para realizar o adecuado mantemento deste entorno. Adjudicar varias pistas tamén no rural, pistas que é unha subvención de casi 50.000 euros de Agader para mantenimiento. Vamos a levar saneamiento a Miñortos, vamos a levar saneamiento a Nebra, vamos a tamén a rematar ali unhas conexións tamén en Baroña. O Concello de Portodosón confía en gardar fondos para atender todas as demandas que vayan aparecendo nas parroquias do municipio.